O Concello de Noia, de forma consecutiva nos últimos anos, non fixo a oferta de emprego público anual que posibilitase sacar esas vacantes. O Concello de Noia, o Goberno actual, si fixo esa oferta de emprego público no 2017 respecto das vacantes que quedaban no 2016. Agora mesmo se vai facer outra vez a oferta de emprego público no 2018 das vacantes que se produciron no ano 2017 e iso vai posibilitar que xa de maneira inmediata se poidan poñer a disposición pois o feito de cubrir 3 desas vacantes de funcionario da Policía Local do Concello de Noia. Ademais de axilizar o proceso para a cobertura das prazas, o Concello volverá a contratar 4 auxiliares este verán, desta volta durante 6 meses, entre abril e setembro. Paralelamente, o Executivo está a dotar unha serie de medidas complementarias para garantir a máxima seguridade tanto dos cidadáns como dos axentes, entre elas a adquisición de chalecos antibalas e de cartuchería para as probas de tiro ou a convocatoria dunha nova xunta de seguridade para o 1 de febreiro. Julio Bustelo amosouse moi crítico coa oposición, a que acusa de desinformar sobre a vaga de roubos os últimos días e interferir nas investigacións en marcha, polo que pide o máximo respeto para as forzas de seguridade. Me refiro á vaga de roubos que houbo nos últimos días en Noia. Hai que deixalos facer o seu traballo, son auténticos profesionais e que calquera inxerencia no seu traballo pode trastocar moitas horas de traballo por parte tanto da Garda Civil como da Policía Xudicial. A este respecto, os responsables da Marea Cidadá de Noia cualifican de burla as palabras do edil de Seguridade, tendo en conta a situación da Policía Local que consideran alarmante. Piden ao Executivo que, en lugar de culpar a oposición, procedan dunha vez á cobertura das vacantes na Policía Local.